só 12 anos cando un asombroso descubrimento cambiou a súa vida. Un fascinante fósil de 5,2 metros de longo que non se parecía a ningún animal coñecido. O descubrimento daquela nena causou furor entre os científicos. Era nin máis nin menos un espécimen de dinosaurio, un reptil mariño procedente da época do Xurásico. Por aquela fazaña, Mary Ann só gañou 27 libros. Pero algo moito máis importante que iso nacera, a súa vocación como buscadora de fósiles. Mary viña dunha familia moi pobre e ademais era muller. Isto fixo que naqueles tempos os demais científicos non a tomaron en serio. A Sociedade Xeolóxica de Londres nunca admitiu entre os seus membros. En ocasións, os paleontólogos publicaban estudos dos fósiles que ela descubría sin ni siquiera mencionar. O máis curioso de Mary Ann é que nunca estudiara nunha escola, aprendera ela soa. Diseccionaba peixes e devoraba calquera libro sobre paleontoloxía que caera nas súas mans. Así, Mary Ann convertiuse nunha das máis grandes expertas paleontólogas e que Mary nunca parou de encontrar novos fósiles. Aos 47 anos de idade morreu de cancro. Tras a súa morte, numerosas obras realizáronse na súa honra. A Sociedade Xeolóxica de Londres dedicoulle un homenaxe que nunca antes se lle fixera a ninguén, e menos a unha muller. Na igrexa, o seu pobo fixeron unha vidreira en honor de aquela paleontóloga. E o famoso escritor Charles Dickens que chegoulle a dedicarlle un artigo nunha das revistas nas que escribía. Incluso unha banda de rock lle fixeron unha canción. Queredes escutarla? Was a cabinet maker, and Richard died too early and left the annex poor. But lucky Mary Ann found it in fire. By circa 1820, she ran a fossil store. She put the bones together for the collectors, and science was the province of men of noble birth. But I take Mary Ann over those stuff white shirts. Ancient life that sleeps as fossil.